Boas tardes. Hoxe imos co derradeiro dos vídeos dedicados aos autores do Rexurdimento galego. Concretamente, co referido a este home que tedes aquí, que se chama Manuel Curros Enríquez. Curros nace en 1851 en Celanova, en Ourense, onde vai nacer anos despois Celso Emilio Ferreiro, un autor que estudiastes en cuarto e que deberíades de relacionar coa poesía social. Curros é considerado o primeiro poeta social de Galicia, algo que deberíades saber identificar a estas alturas e que, se non, podemos recuperar na clase. Non nos imos meter nas circunstancias vitais de Curros, aínda que marcan a súa obra, pero son aspectos que tamén podemos ampliar, se queredes, con posterioridade. O que sí que nos interesa é que Curros escribe en 1869 un poema chamado Cantiga, moi popular na cultura galega, sobre todo na oral e na cantada, coñecido tamén como Unha noite na eira do trigo, que é a primeira composición coñecida de Curros. Un pouco máis tarde, en 1877, preséntase un concurso literario de carácter costumista no que tiña que presentar 3 composicións. Unha referida a un persoeiro popular da cultura galega, outro que recreara unha estampa clásica e un terceiro que recollera unha lenda popular. Curros presenta o Gueiteiro, unha boda en Ennibó e recolle do lugar de nacemento da súa nai, que é Vilanova dos Infantes, a lenda da Virxe do Cristal. Con estas 3 composicións gaña ese concurso e dase a coñecer. Despois de gañar este concurso literario, escribe Aires da miña terra, que temos aquí. E Aires da miña terra é un libro que lle provoca varios conflitos, porque Curros é coñecido como rebelde e foi un rabudo toda a súa vida. Este libro ten unha temática baseada en puntos que xa coñecemos, por iso non os imos escribir, porque xa os escoitastes en Rosalía e xa os escoitastes en Pondal. Temática costumista, vale? Que en Curros, salvo nas obras do concurso, serve de excusa para chegar á denuncia. Unha liña intimista, con menos composicións, que son de carácter familiar e teñen menos peso que os de Rosalía. E, por último, a de denuncia, que é a liña fundamental de Curros en toda a súa obra. No caso de Aires da miña terra ten unha componente primordial, que é o anticlericalismo, e o anticlericalismo non é o mesmo que o ateísmo. Este é un punto que podemos desenvolver na clase. Iso provoca que sexa perseguido e condenado polo bispo de Ourense, pero con isto tamén podemos entrar máis adiante. En canto á forma, Aires da miña terra ten unha profunda influencia popular. Está enzado de comparacións, de símbolos moi simples. Curros quere que a xente o entenda. Fai unhas escollas léxicas moi determinadas e, igual que Rosalía, utiliza figuras baseadas na repetición. Imoslle pedir ao noso rapsoda que nos recite un poema de Curros. A fouce do avó. 3 veces a fiei. Foi a primeira cando ardendo a seara e máis as meses segou tantas cacholas de franceses que non colleran en montóns na eira. Foi a segunda cando, prisioneira a patria dos teocráticos intereses, esgazou tras 1000 loitas e riveses do poder absoluto a ruín bandeira. Pola vez derradeira a fío agora. E para que, abueliño? Exclama o neto, póndose diante del coa faldra fora. Para que segues ti, repuxo inquieto, o froito que eu semei e que xa cora, dixo e sorriu con risa de esquileto. Outra das obras que quero destacar de Curros Enríquez é esta que tedes aquí, chamada O Divino Sainete. O Divino Sainete é unha obra complexa, na que Curros fai unha sátira e unha crítica demoledora de todo o que era contemporáneo a él, imitando a Divina Comedia de Dante Alighieri, un autor do Renacemento italiano, que os que estudiades literatura universal seguramente coñecedes e os que non podemos ampliálo na clase. En canto á lingua de Curros, está construída sobre a lingua oral de Celanova, polo tanto é habitual atopar o i copulativo antevocal, o seseo firal en monosílabos e o plural das palabras remitadas en n en os propio do bloque central.
Aporta unha riqueza léxica de sintaxe e xiros populares e trata de depurar os castelanismos, o que fai que ás veces caia en vulgarismos, vacilacións e hiperenxebrismos. En canto ao seu estilo, é un estilo sinxelo e sen adornos, con claridade expresiva, baseado en figuras de repetición como a anáfora e o paralelismo, unha semántica irónica baseada no apóstrofo, nas imaxes deformantes e caricaturescas e nunha adxetivación rica pero esperable. Igual que na métrica, que é un versificador hábil pero pouco innovador. Curros ten menos valores poéticos que Pondal, pero procura, sobre todo, que a xente o coñeza. En canto ás aportacións de Curros á literatura galega, en primeiro lugar é considerado o primeiro poeta social da literatura galega polo seu espírito combativo e rebelde. Foi popular en vida e recoñecido despois. Parte da poesía satírica que se inicia na literatura medieval para darlle forma como poeta social e consolida, ao ser o máis novo dos tres autores, consolida o galego como lingua literaria. Se queredes ampliar a información sobre Curros, aquí tedes a páxina da súa fundación, na que podedes atopar outros datos e outras curiosidades. E para rematar este vídeo, deixovos con noso Rapsoda, que nos vai recitar un poema de Curros que este dedicou a Rosalía. A Rosalía. Do mar pola orela mireina pasar, na frente unha estrela, no bico un cantar. Eu vina tan sola na noite sin fin, que inda recei pola probe da tola eu, que non teño quen rece por min. A musa dos povos que vin pasar eu, como esta dos lobos, como esta se veu. Os osos son dela, que vades gardar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai dos que levan no bico un cantar.